no rural ourensán, entre Carballiño e Ribadavia, en Leiro. Estamos cun bo exemplo de muller emprendedora dende e tamén para o rural. Maica, hai como 5 anos ti decidiches cambiar de vida e vivir e traballar no rural. Como se dá ese paso para deixar un traballo, por exemplo, entre comiñas, cuns horarios, cunha certa estabilidade, cunha nómina, un traballo nunha xestoría, para emprender algo novo, pois no campo? A diferencia é abismal, traballar para un mismo, facer algo que che guste, marcaste unhas metas, a familia e os amigos animáronnos, pensaban que era algo que podía salir ben, e, bueno, despois de 5 anos xa está medio consolidado, a pesar da crisis e de todo. Que Licores os Maios son 2 socias, temos tamén a Mariña, que é algo máis tímida, a veces despois podemos vela. Despois vemos daquela onde traballades e onde vivides tamén, non? O Obradoiro e onde pasades as 24 horas do día, como quen di. Sí, vamos a verlo entonces. Empezamos a recopilar así nos pueblos recetas das señoras maiores, dai foi de onde saleu o licor de folla de figueira e outros moitos, o de noces verdes e outros moitos. Entón empezamos así un pouco de labor antropológica, non, de recopilación, cousas que non se perdan esas cousas. Ese hobby noso, pois empezamos así a facer probas e tal, e iso fomos de collendo o gustillo hasta finalmente pois montar unha empresa de licores caseiros. Certo era do traballo a casa como 20 segundiños a pé, non máis? Sí, bueno, é o beneficio que temos, é que estamos as 24 horas do día aquí ao pé do traballo, e tamén que a calquera hora atendemos a xente, entonces sempre estamos disponibles. O autónomo é o que ten as 24 horas do día traballando. Vantaxe e desventaxa tamén. Sí, a veces chegan a mellor a horas que estás comendo ou así, pero bueno, non importa, sempre se atende de boa gana a un cliente. Iso sí, evitades kilómetros, gasto en combustible, perigos nas estradas, menos que vos desplazades. Sí, sempre temos onde aparcar, eso sí, eso é a ventaxa, unha das ventaxas. Iso sí, grazas por recibirnos no vosso domicilio, pero Mariña non está, eu creo que nos escapou, A ver se a próxima vez conseguimos sacarlle aí un plano, por lo menos. Decidimos ese hueco que había no mercado, cubrilo con noso produto, con produto caseiro, con registros sanitarios e sanitariamente sin ningún risco. Licores tradicionais artesáns que están feitos basicamente con base de produto galego da terra. Sí, non solamente usamos de base aguardiente, e despois todo produtos naturales, frutas e ervas. Non usamos ningún tipo de edulcorantes, nin de aditivos de ningún tipo, nin conservantes. Solo produto natural. Agora o que estás a facer é embotellar, neste caso, licor café, non? Aquí agora hai un pedido aí importante. Estamos preparando aquí as botelliñas de licor café para enviar mañá. Isto é semi-manual, como ves, temos unha pequena embotelladora, porque a nosa empresa tamén é pequena, bueno, hai que ir pouquiño a pouco. E un que vamos a sacar a hora de novedade este ano, contamos con sacalo na Semana Verde de Silleda, que é un licor de boletus. Facedes tamén decoracións e esmaltes e pinturas a mans. Todo isto vai todo repujado a mao e tamén estas que van pintadas a mao. Queremos vivir no rural, pero temos que aproveitarnos das novas tecnoloxías, de internet, dos transportes e da logística. Nos mandamos directamente ao consumidor calquer tipo de produtos a toda a península. Moitas horas de diante do ordenador contestando presupuestos, chateando ca xente, meténdose en Twitter, no Facebook. Miña socia Marina é a que leva os libros de aduanas, que son os que de impuestos especiais, e eu levo que é contabilidade fiscal da empresa. Pois vamos a despedir con un chupito de uva mecida. Brindamos, como non, por todas as mulleres.